Bueno, básicamente é unha modificación do regulamento de pesca, dicen para adaptalo á nova política pesqueira común, e bueno, aí o que unha das principales dificultades que ten é que burocratiza moitísimo o control da pesca, e iso fai que barcos pequenos como os que temos en Galiza pois lle sexa pois prácticamente imposible cumplir toda esa regulamentación, non? Entón, nós o que estamos planteando é que ese regulamento non sirve para a pesca artesanal e a pesca de pequena escala, e que ten que facerse un regulamento específico para ela e adaptado á realidade de pesca deste país, non? Bueno, é que eu creo que o problema xa parte desde o momento en que naxe dos grandes partidos, toda a legislatura non están presentes os debates europeos. Entonces, pois claro, é moi difícil pensar que o conxunto das persoas, da cidadanía, que vamos depositar o noso voto, pois teña unha conciencia da importancia que teñen estas eleccións, que teñen importancia por varias razóns. Unha, porque é a única institución europea que se elixe directamente nunha votación, non, o Parlamento Europeo. E dúas, porque se tratan moitos temas que nos afectan no noso día a día. Bueno, eu creo que é unha cuestión de que, bueno, por parte dos gobernos quérese controlar as decisións europeas antes que por parte das institucións elixidas directamente pola ciudadanía. E, claro, en canto á cesión de soberanía, os gobernos non teñen absolutamente ningún problema en cederlle soberanía ás multinacionales, por exemplo, cando se firman tratados de libre comercio, e, sin embargo, parece que teñen moito problema en deixar que os cidadanos e cidadanas pois votemos e podamos decidir nas institucións que votamos pois directamente, non, como é o Parlamento Europeo. Bueno, a ver, en primeiro lugar, eu creo que cando falamos da produción agrícola na Unión Europea hai que darlle unha volta a todo, non? Nos pensamos que a Unión Europea non pode ter sobreprodución de alimentos, ten que producir aquelo que necesita e pode haber un pequeno porcentaxe de seguridade, pero ten que producir basicamente o que necesita para o seu consumo interno, do que son os alimentos básicos. Estamos falando sempre do que son os alimentos básicos de cada día, non das persoas. En segundo lugar, a Unión Europea ten moita sobreprodución, pero ten moita dependencia de terra dos países do sur, porque toda a sobreprodución que hai, por exemplo, en porcos, polos ou incluso no leite, depende moitísimo, no cebo industrial, calquer tipo de cebo industrial, depende da soia e dos cereales que veñen de fora, e da soia que ven, por exemplo, de países do sur que están hipotecando as terras que necesitan para crear a súa propia alimentación ou para producir a súa propia alimentación. Polo tanto, eu creo que iso hai que dar unha volta moi grande e, efectivamente, enmarcar a política agraria no marco da soberanía alimentaria. Unha posición clara da Unión Europea de favorecer as pensións privadas, de favorecer ese mercado das pensións privadas. E iso vai en detrimento das pensións públicas. Por qué? Porque, bueno, a Unión Europea dice que as pensións públicas son insuficientes e que, polo tanto, eles plantean como alternativa a esas pensións públicas que son insuficientes, pero son insuficientes non porque teñan que ser insuficientes, porque non podan ser de outra maneira, senón porque a propia Unión Europea está, pois, a través de recomendacións e de decisións, como pode ser o semestre europeo, como pode ser o pacto de estabilidade ou outras, está condicionando e está presionando para que haxa esas reformas de pensións que nos deixan, pois, cada vez cunhas pensións máis baixas, que nos que obligan ou que deciden que cada vez cobremos máis tarde a nosa pensión de xubilación, e, mentras eso sucede, pois estánse promovendo estes planes privados de pensións na perspectiva de que a xente que poda pois contrate eses planes privados. Entón, a nos parecenos que os plans de privados de pensións non se poden potenciar, hai que poñerlle fin a eso, e o que ten que facer a Unión Europea é retirar este produto paneuropeo de pensións individuales, que lle chaman, e traballar cos estados, codo con codo cos estados, para fortalecer os sistemas públicos de pensións e pensións públicas dignas para toda a ciudadanía. Non pode ser que ter unha pensión digna cando deixamos de traballar dependa de si
tuveche capacidade de aforro ou non. Eso crea unha discriminación tremenda e crea unha desigualdade tremenda. Entón, nós creemos que as pensións hai que garantilas desde os orzamentos públicos e aí é donde pensamos que a Unión Europea ten que cambiar totalmente o posicionamento, que poña os mecanismos para ir eliminando o uso masivo do transporte privado, non? Entón, nos para eso planteamos, ten que haber servicios públicos de transporte, un dos elementos que nos parece moi importante tamén é o tren de cercanías, para mover as persoas, pero tamén para o tren para transportar as mercadorías, non? Entonces nos un pouco efectivamente planteamos eso, porque ademais se realmente se quere loitar contra o cambio climático, esa é unha das cuestións que hai que abordar. Entón, o que nos, claro, planteamos non é decir ala, vamos quitar os coches e máis, non decimos, hai que facer un plan para potenciar e promover o transporte público e pouco a pouco pois, ir eliminando o transporte privado, non? Entón, para nós, a próxima legislatura pensamos que hai que seguir traballando nesa línea e nós centrámolo en tres cuestións claves, non? A igualdade, pensamos que hai que poñer medidas para recuperar ou para facer valer os dereitos das mulleres. Pensamos que non se pode falar de democracia se os dereitos da mitad da poboación, que somos as mulleres, non se recoñecen, e aí pois temos que falar da participación en pé de igualdade das mulleres en todos os ámbitos nos que nos movemos. Temos que falar de os salarios, a fenda, acabar ca fenda salarial e ca fenda de pensións e tamén acadar prezos para que as mulleres labregas podan vivir dignamente do seu traballo e a loita contra a violencia. Ese é un eixo que traballamos xa nel e pensamos que queremos seguir traballando e temos que seguir traballando, non? O outro eixo é todo o que ten que ver pois con actuar para combatir a pobreza e o empobrecemento da sociedade que provocaron estas políticas neoliberais e que nos centrámolo en varias cuestións. Unha delas, actuar para que haxa salarios decentes, que ninguna persona, a pesar de estar traballando, como pasa ahora en moitas situacións, con tanta precariedade, este nun nivel de pobreza ou nun nivel enorme de precariedade. Actuar tamén para que son os precios agrícolas que cubran, que remuneren o traballo, actuar no que falábamos antes en pensións dignas e tamén nos planteamos o establecemento da renda básica universal para que ninguna persona teña que entrar nunca en situacións de pobreza. E outro capítulo no que nos queremos traballar é en todo o que ten que ver con cambiar os modelos de produción, tanto industrial como agrícola, como de desenvolvemento en xeral, para facelos compatibles coa loita contra o cambio climático.